Os veciños de Porto do Son seguen manifestándose nas portas do centro médico demandando a presencia dun pediatra na vila. Porto do Son concéntrase por sétima semana consecutiva no centro de saúde exixindo a presencia dun pediatra. Levan dende principios de verán acudindo a Noia para este servizo, algo que consideran unha vergoña. No centro de Noia non se reforzou o personal sanitario, polo que asumen máis carga da que a oposición sonense considera que deberían facer. Non reforzaron tampouco o servicio médico ali, non reforzou o servicio de pediatría. Isto realmente leva a que tanto os PACs como os servicios de urxencia pois colapsen en canto a usuarios e a atención sea de moi baixa calidade. Tamén repercuten no traballo dos sanitarios, posto que non poden atender a tanta xente, eso pois fai que haxa un estrés de traballo, non? Dende o BNG de Porto do Son acusan o presidente Rueda e o responsable de Sanidade como culpables desta situación na vila e na contorna. Sinalan ademais ao goberno local por non asistir a ningunha concentración por, segundo din, ter as mesmas cores que o goberno da Xunta. Aumentan as listas de espera hasta 15 meses para realizar unha proba médica. Estos non son bons datos, polo tanto, o Servicio Galego de Saúde non goza de moi boa saúde e hai que decilo alto e claro. Pois isto é unha mostra máis das que Galicia non funciona, non? El sacou da chistera aquela idea de que os MIR de último ano podían pasar consulta e con isto se iba a solucionar o problema da sanidade, e ben vemos que non é así. Tamén o conselleiro, o señor Gómez Caamaño, tamén nos di que temos un bo sistema sanitario que é un exemplo, ademais, para outras autonomías. Eu diríalle, teño que contradecilo, que non é así. A vista está e os datos me remito, non? 39 médicos de atención primaria menos que hai un ano, iso non é un bo dato. Galiza é a segunda autonomía que menos inviste en sanidade, tampouco é ningún bo dato, sen realmente ao ser do mismo color do partido, pois priman os intereses partidistas antes que os intereses dos veciños, non? Algo que realmente nos desagrada, e son 7 venres aquí sin ver a nadie do goberno municipal, non? Dende o Partido Socialista Sonense demandan tamén unha mellora na estrutura do edificio polo seu deterioro, especialmente na parte exterior. Vemos que a desidia por parte da Xunta en canto a sanidade é total, non hai que ver xa non solo cubrir estas baixas, sino o estado de moitos centros de saúde, mesmamente o noso, que como podemos observar cae a cachos, e vemos que isto non se lle pon solución, non?